a misoxinia que destilaba esa expresión de que as mulleres non nos decidimos a ter fillos. Ese é o problema da demografía. Aí é onde se ve realmente cal é o talante pues misóxino deste goberno e concretamente do señor Feijóo, que non está agora mesmo aquí. E quedou patente onte pola tarde no debate tamén da moción da Alternativa Galega de Esquerda sobre este mesmo tema, que o Partido Popular non lle interesa en absoluto, xa sabemos, porque non quixeron vir comparecer a esta Cámara. Onte non se pronunciaron sobre a maioría dos puntos da moción, presentando unha emenda que nada tiña que ver co que se solicitaba, é dicir, ni siquiera se pronunciaban sobre as interrupcións voluntarias do embarazo, porque a intención da iniciativa era pronunciarse primeiro sobre os abortos eusenésicos e segundo sobre as interrupcións voluntarias do embarazo. Tanto é así que a emenda vale para un roto de descosido e hoxe voltan presentala a unha iniciativa totalmente en a que ten que ver, diferente na proposta como é a do Partido Socialista. Pero ademais, onte tampouco aclararon un punto fundamental, que é por que non está sobre a mesa ese presunto informe desa investigación que di o Partido Popular que está a facer a inspección médica. Fai unha semana, segundo as palabras do conselleiro no pleno de fai 15 días, tiñamos que ter xa ese informe sobre a mesa, e a día de hoxe non só non o temos, senón que non sabemos en que condición se está a desenrolar. Non sabemos nada, pero podemos intuir que nestas condicións de pouco vai a servir, porque non parece que exista vontade de mellorar nada e, sobre todo, atendendo os argumentos proporcionados. Voltou a ir onte o do tratamento que podía adiantarse o expulsivo, etcétera, etcétera. Bueno, excusas hai nas para todos. Se explicou agora mesmo a deputada do PSDG as diferencias que ten un aborto espontáneo de un aborto inducido. Parece que nos queren confundir como se aquí non tivésemos idea absolutamente de nada. Este mes e medio escoitamos absolutamente todo tipo de excusas por parte da administración, e logo intentaron, pois xa o dixen onte, confundirnos co tratamento que se proporcionaba ou mesmo coa atención recibida, obviando, como xa dixen onte tamén, que se se oferta iras privadas a Madrid é por algo, é porque a atención que se proporciona non é a mesma que se pode ofrecer dentro, desgraciadamente, do Servizo Galego de Saúde. É dicir, que para que as mulleres puedan acceder á totalidade dos seus dereitos relacionados con estes abortos eusenésicos no segundo trimestre, teñen que desplazarse a Madrid e, polo tanto, non se está a proporcionar a mesma atención. Senón, quen ia ir a Madrid poidendo tratarse, poidendo ter a inducción de ese aborto necesario para a súa saúde? Non acabamos de entender onde un contexto onde un aborto é necesario, repito, por condicións de saúde, ben porque hai unha anomalía fetal ou ben porque é necesario por causa dun problema da saúde materna, que se poida tolerar incluso a obxección de conciencia. O dixemos onte, isto que é? É absolutamente increíble. Como se pode permitir que nun servizo público exista a posibilidade de negarlle a unha persoa unha atención sanitaria que necesita? Estamos falando de mulleres que precisan esa inducción ao aborto. E gustaríame que se aclarase dende o Partido Popular, dende a Xunta de Galicia, se ese é o motivo, porque non o sabemos, para non proporcionar esta atención nas mesmas condicións por las que se envían estas mulleres ás clínicas de Madrid, ou se o problema é a falla de personal, ou se o problema é que se recortaron gastos no mantemento dos equipos que atendían eses abortos, eses equipos profesionais, e polo tanto non se está a proporcionar na sanidade pública, ou tal vez sexa que é un pouco de todo. Presentamos unha emenda que vai un pouco na liña tamén do debatido onte, ainda que non se acepte, imos votar igualmente a favor esta iniciativa. A emenda que propón é que se proporcionen medios humanos e materiais e se reorganice para que exista a posibilidade de dar esta atención á sanidade pública e que, alo menos, se establezan pois dúas unidades, unha norte e outra sur, para atender este servicio. Eu gustaríame que se reflexionase se non se ve o sesgo de xénero neste problema. Como pode ser que algúns non o vexan? Como pode ser que un mes e medio despois aínda estemos nestas condicións? Eu estou segura que hai moitas mulleres nesta situación e que, desgraciadamente, non van sair porque non van a ter a forza para poder contalo. Onte denunciamos tamén aquí que se tivese cuestionado as propias mulleres por non poñer esa denuncia. Eso que é tamén machismo e que expresa ao final cal é a ideoloxía dominante do partido do goberno. Eu pregúntome se despois de falar de
de todo isto e despois de que se detectase un problema, o goberno non vai facer nada. O peor que pode facer un goberno cando hai un problema evidente é mirar cara a outro lado e, polo tanto, ante un problema desta magnitude sensible para moitas persoas, pregúntome que vai facer o Partido Popular. Nos, polo de pronto, imos votar a favor desta proposición non de lei. Gracias, señora Solla.